que se san autoría de quen a ten, non? Santi Molezún, que leva dende os 12 anos metido no espiritismo, xa fan algunos aniños, e que ademais esta noite iníciase co galego, pídenos que lle disculpemos. Cal é a tua opinión sobre todas estas experiencias que temos visto ata agora, porque esta é unha dimensión do espiritismo pouco coñecida en España? A miña opinión é que sí que se pode comunicar cos espíritus, vamos, non é que sea a miña opinión, é a miña práctica, pero o que sí penso é que a xente debería de percatarse dos problemas que pode ter contactar con espíritus. Non lle pediría a xente que non pensase que calquera pode facelo, porque ti podes creer que estás contactando con un espírito determinado e estás contactando con outro ser, con outro, que además non é espírito, son almas. Os espíritus non se contactan con as persoas, a non ser que sea un momento moi especial para axudarche. O que ti contactas é coas almas, non? Que sí, que poden axudarche como ti lles podes axudar a elas a encontrar o camiño de luz se están atrapadas nos dos mundos, non? Que é o que se basa, o que debería basarse o espiritismo, en axudarles a chegar ao que é o camiño de luz, a luz blanca se chama. Pero o que eu lle pediría a xente que non creyesen, perdón por mi galego, que por falar pensando que están falando con determinada persoa, con determinada alma, creyesen que é certo, non? Porque calquera alma pode dicirche que é fulanito de tal e non ser, e estar ademais comendete toda a enerxía vital que todos temos, e posiblemente en vez de ser ben para ti, pode ser ben, o sea, pode ser mal, incluso para os que realizan unha sesión, por exemplo, de Ouija, non? Que é o máximo. Realmente que esa alma non exista, non? A veces é eso, que a alma non existe, é o propio poder subconsciente das persoas que están facéndolo, pero non é o importante. Non só poder subconsciente, perdón que che corte, non, pero estou aquí un pouco como abogado do diabo. Ao mellor non existe como tal, son fenómenos, ao mellor fenómenos científicos ou técnicos. O que se fixo... Se pode ver a nivel científico esta historia, porque non creo que se poda ver. Mira, volto de novo ao pasado século, fago... Os xistros están considerados como os pilares do esoterismo moderno e tamén do espiritismo. Sí, pero que estás falando de un tema que a xente que os está vendo, pois posiblemente todos descoñezcan, e o que sí coñezcan, en cambio, o que é os sesións de Ouija, do tablo de espiritismo, e habría que centrarnos máis neste tema e advertirles a xente que non debe de facer a tabla de Ouija por moito que lles crean que é un xogo, porque non é ningún xogo. O sea, a xente podría incluso quedar realmente perjudicada polo espíritu con lo que estén falando, pola alma, non polo espíritu. Básicamente de acuerdo con eso que tú dices de los peligros de esa posible comunicación, y respondiéndote un poco a ti, es muy curioso